señor Arias sempre repite que os costes en Alemania e Dinamarca son superiores ao Estado español, non son, por moito que busquei, non encontrei, mas ao contrario, o Estado español está por riba da media europea e moi por riba de Dinamarca e Alemania. Eso a pesar de que Alemania acaba de decidir acabar coa enerxía nuclear no seu país, que eso debería de encarecer temporalmente. Pero vostede dío, e é información rigurosa. Igual que a información que dá o conselleiro é por definición rigurosa, e a que damos nós, por definición, non é rigurosa. Pero gustaríanos ser máis rigurosos, por exemplo, señor conselleiro, cando vostede fala do emprego creado e da inversión do plan industrial asociado, si nos deixaran acceder ás actas da Comisión de Seguimento do Concurso Eólico, porque as pedimos e non as dan. Por lo tanto, o único que sabe os datos é vostede. E nós nos temos que fiar cos antecedentes que tenen vostedes dando datos. Non? Pois, si ten eses exitosos datos, por favor, de orden de que se nos fagan chegar as actas. Temos curiosidade por saber e non se nos dan. E nós, como somos mal pensados, pensamos que algo chará. Con respecto ao concurso eólico, vostede di que o 83% sigue a súa tramitación. Si que non logra, evidentemente, a finalidade última do concurso eólico sería instalar muiños de vento e que produzan electricidade. E neso ningún megavatio, señor conselleiro, esos son feitos. E se non, desmíntame. Se non son rigurosos, desmíntame. Se ha instalado algo do concurso eólico do Partido Popular, desmíntame. Por outra banda, non costa nada. Os que retiran os seus plans e se van a invertir ese dinheiro fora, onde lle den máis rentabilidade, non lles costa nada gracias ás medidas que vostede implementou, que o seu goberno implementou, que simplemente foron medidas non para retirar o sector, incluso co seu modelo, que non é o noso, son para deixar irse ás empresas gratis, para cancelar os acabados abaixo gratis. Esa é a solución, entón, abríronlles a porta. Pregunto, señor conselleiro, é posible neste país xeralizar un modelo no que os pequenos núcleos de población, as vivendas, as granxas, poidan ter producción de renovables para autoconsumo ou en balance neto, señor conselleiro? E entón, por que as leis aprobadas na reforma energética nos impiden ir hacia ese modelo moito máis seguro, moito máis limpo e moito mellor para as persoas? Por que neste país non se poden facer instalacións de eólico se non están dentro do concurso, incluso cando eses proxectos renuncian a cobrar primas? Isto é o mundo ao revés, hai que cobrar primas obrigatoriamente. E aquelas persoas que saben definir un proxecto que podría ser viable sen cobrar primas, a neste país se lles nega o dereito á instalación. Respóndame que levamos 3 ou 4 debates e nunca me dixo por qué. O por qué deste país unha persoa presenta un proxecto renunciando a cobrar primas e se lle prohíbe. E se fai todo posible por porfiar nun modelo totalmente ineficiente que só sobrevive a base de subvencións e porfiar tendo ese modelo como auténtica muralla para desenvolver outro modelo que sexa viable e ademais que cree moito máis emprego. O modelo que da rehabilitación da vivenda, o modelo da mini eólica, o modelo descentralizado, crea moito máis emprego e emprego local, señor conselleiro. As pontes en Meirama. A Xunta, que sei para eu, non ten competencias para pechar as pontes en Meirama, señor conselleiro. Pero o que me parece a min irresponsable é que no contexto actual a Xunta non prepare un plan para o peche das térmicas. Porque estamos ás pensas dunha decisión empresarial que pode deixar a eses mesmos traballadores que vostede pon como escudo humano sen traballo, e en cambio vostedes non están plantexando alternativas. E ademais vostede non di o que esas térmicas custan á sociedade en termos de contaminación, que son os causantes, esas dúas térmicas, da emisión do 40% dos gases de efecto invernadero. E iso non nos costa nada, señor conselleiro. E non hai que facer un balance desa actividade. E esas térmicas aumentaron a emisión de gases de efecto invernadero en Galicia en 2012-2013, porque no mercado internacional o carbón estaba máis barato e entón se podía producir. Pero iso, señor conselleiro, a nós, a este país, non lle trae ningún beneficio. Porque siguen vostedes sin decir, incluso presumir,
de que aquí tiñamos máis vento que no resto do Estado, un 12% máis. É mérito do Partido Popular que aquí tiñamos máis vento, que aquí tiñamos máis río. No, o mérito do Partido Popular é que ese recursos veñan xente de fora e os beneficios vayan para fora, señor conselleiro. Ese é o seu mérito. Porque non teño que recordar unha vez máis que o 76% da potencia eólica instalada neste país pertence a capital estranxeiro e que as empresas tributan fora. Entón, o que estamos dicindo é por que temos que reconocer como bon que seamos unha potencia, que producimos moitos megavatios, se os beneficios non quedan neste país. Bueno, non tiña moitas máis cousas, non teño tempo, pero bueno, desexo que haber sido suficientemente riguroso na miña intervención. Moitas gracias.